Hai un libro de Heidegger que é Camino de Campo, que escribiu el a mediados dos 40, finais dos 40, que é así como unha obra que é como máis mística, non é ensaio, é que se fala pouco dela. Han comparte aquí un anaco dun texto, que é algo que uns anos antes Vicente Risco tamén escribiu neste ton, que eu creo que este ton que usou aquí Heidegger é máis similar ao de Risco. Vou ler o que escribiu Heidegger. En el aire del camino de campo, que cambia según la estación, madura la sabia serenidad, con un mohín que a menudo parece melancólico. En su senda se encuentran la tormenta de invierno y el día de la siega. Coinciden lo vivaz y excitante de la primavera con lo quedo y feneciente del otoño. Están frente a frente el juego de la juventud y la sabiduría de la vejez. Pero todo rebosa serenidad al unísono, cuyo eco el camino de campo lleva calladamente de aquí para allá. Hai dous relatos de Risco que eu lín moitas veces, porque creo que teñen moitísimo contido, e son unha repugnante con eso, e están seguidos no libro, ademais, que é A vida do campo e o rústico. A vida do campo fala como a ese camiño do campo que uns anos despois tamén falou Heidegger. Por exemplo, cando Heidegger di esa sabia serenidade, Risco di non é nin sequera o elemental, é di que busca o metabolismo basal da vida humana. O metabolismo basal é, en temas de, por exemplo, dietéticos, que é o meu campo, o metabolismo basal é o que o teu corpo, o mínimo, ese gasto mínimo que necesita para sobrevivir. E Risco busca na vida do campo ese metabolismo basal da vida humana, que é, para mí, según eu, esa sabia serenidade da que fala Heidegger. Cando Heidegger di que conviven el juego de la juventud y la sabiduría de la vejez, Risco, en A vida do campo, escribe: a vida xa non é biolóxica e aínda non é discursiva. Os dous están falando do tempo. Risco, cando di que non é discursiva, fala tamén de algo que é do que vai este libro, que é, por suposto, o tempo que o di, non? O aroma do tempo. Mais aquí Han fala xa da necesidade dun tempo histórico, dunha narrativa, non? De que todo cadre. Na crítica, a vida actual, onde todo é momentos que se suceden e que non teñen conexión. E Risco tamén está falando disto. Escribe Risco despois: a vida é transcurso e camiño. Nun relativo desequilibrio perpetuo, sen o cal sobreviviría a detención do pulso e a final rixidez. Que é unha cousa que tamén fai Heidegger, que Han, neste libro, cita por aí tamén a Heidegger para falar de que o tempo escapa porque nada conclúe. E todo, incluídos nós mesmos, di Han, se experimenta como efímero e fugaz. E di el, la muerte es un instante más, un final a destiempo.
Esto invalida la vivencia de la muerte, diría él en Nietzsche, en Heidegger, que é o que tamén di Risco aquí, non? A vida é transcurso e é camiño. E sen ese, con ese desequilibrio, sin o cal, sobreviviría esa detención do pulso final e a final rixidez, a morte. Non? Ben a dicir, para min, por suposto, esta crítica actual que fai Han, que se apoia en Heidegger, que nesa obra que lle somella moito a maneira que tiña de escribir Risco, hai moita coincidencia. E estes dous relatos, A vida no campo e a da rusticidade de Risco, teñen moita conexión con esa obra das últimas que escribiu Heidegger da vida no campo. Tamén atopo moito ese momento, non, no que un gran pensador, despois de pensar e repensar e ser ao mellor como a máis intelectual, nese recollemento e nesa vida máis sinxela, é como que atopa aquelas cousas, non, que lle faltaron ao seu pensamento, quizáis por ser máis esenciais, por ser ese metabolismo basal, esa sabia serenidade. Dan tamén nesta idea que fala Han, que nos falta, non? Nese aroma do tempo, en valorar o tempo, ordenar o tempo, que sexa discursivo, que sexa todo iso teña sentido. E isto ao mellor non lle interesa a nadie, pero eu digo igual, porque ao mellor parece vos curioso atopar esas coincidencias, que aquí sempre é esa idea que digo eu, o ser humano somos moi semellantes no pensar, e persoas que non cadran, unha vez máis volves ter a Risco aquí en Galicia, aí por Ourense, atopando o mesmo que Heidegger, pois atopaba noutro lugar uns anos despois, na súa propia vivencia e tamén na súa madurez de pensamento. É bonito, porque che devolve un pouco a fe, sobre todo a fe en que paga a pena pensar, e tamén quedarte ti co teu esencial e coa túa vida no campo e con ese camiño, e crear a túa narrativa vital, elixir ese camiño, non? Que diría Risco, transcurso é camiño, e iso xa é a vida, que non é calquera cousa.